Moi boas, estamos aquí hoxe en Monfero, xunto a Rosín Rosal, Medulio, o Benegá, eu son Antonio de Ferrolterra Antiga, para reclamar a posta en valor deste ben patrimonial, deste ben cultural da Galiza. A historia do mosteiro lévanos a 1134, cando aquí se funda, no lugar onde anteriormente había unha capela de San Marco, o mosteiro de Monfero. A fundación é promovida e axudada polo rei Alfonso VII. Primeiramente, a igrexa primitiva sería un templo románico, mais caro ano 1620 esta antiga igrexa derrúbase para construir o templo que hoxe en día temos aquí. Unha obra moi interesante onde se combinan elementos pois clásicos con solucións moi particulares, caso, por exemplo, do saqueado ou almohadillado que vemos producíndose grazas á combinación dos granitos coas pizarras. Dende logo este é un monumento histórico fundamental e extraordinario que debemos conservar. Atopámonos hoxe diante o mosteiro de Santa María de Monfero, un enclave único en toda a comarca do Eume. Estamos hoxe aquí para reivindicar a restauración e posta en valor do que é un ben de todas as galegas e os galegos. A parte eclesiástica, a parte sacramental está máis ou menos conservada, pero vemos que hai fendas, vemos que hai problemas que van chegar co tempo, non? E a parte do mosteiro propiamente dita, que está cedida á Xunta dende o ano 97, está caendo, literalmente. Medran os salgueiros polo medio das pedras, as paredes resíntense, e isto está en perigo de derrumbe dun día para outro. Por iso estamos hoxe aquí, para reivindicar a súa restauración e a posta en valor. Como? Tenemos que debatilo, tenemos que decir como queremos cada un de nós que isto acabe posto en valor para o disfrute de todas as galegos e todos os galegos.